Naceu na Coruña hai 56 anos, licenciado en Xeografía e Historia na especialidade de Historia Contemporánea pola Universidade de Santiago. Xa, mentres estudiaba, comezou a colaborar con medios de comunicación. Por exemplo, traballou para Cambio 16, Vogue, El, Telva, Der Spiegel, El Mundo, La Vanguardia, El Periódico de Cataluña, unha lista interminable, National Geographic, Viajar, Spain Gourmet Tour, Capital ou El País, onde colabora na actualidade. Entre o ano 80 e 2004 traballou no diario La Voz de Galicia, onde chegou a ser redactor xefe de fotografía e arquivo gráfico. Entre 93 e 2002 foi profesor ademais de fotografía na Escola de Medios dese mesmo xornal. Protagonizou máis de 45 exposicións individuais, participou en máis de 110 colectivas e autor tamén, só ou con outros, de innumerables publicacións, e foi comisario en máis de 14 exposicións. Ademais, é académico da Real Academia Galega de Belas Artes, patrono da Fundación Castelao e director do Festival de Fotografía Olladas. Entre os seus numerosos premios destaca, sen dúbida, o que conqueriu no ano 2003, o Premio Ortega e Gasset por unha fotografía do Prestige. Don Xurxo Lobato, boas noites. Boas noites, amigo Pablo. E non se nos esquece tampouco que vostede, a súa obra, está presente en moitas coleccións particulares e tamén de institucións como o Concello de Vigo, a Xunta de Galicia, Unión Fenosa, o Museo Reina Sofía de Madrid. Por certo, que supón para vostede a presencia da súa obra neses centros? Por exemplo, no Museo Reina Sofía, tan importante. Home, supón sobre todo unha satisfacción, un placer, un orgullo de estar no Gran Museo de España, non? É dicir, en unha das grandes coleccións de arte contemporáneo, non? Entón, participar ali foi presente a exposición aquela de 4 edicións da fotografía española, o gran recopilatorio da fotografía española de todas as tendencias, eu estaba ali, bueno, pois eso... Marca. Marca. Falar de fotoxornalismo en Galicia, falar de Xurxo Lobato, sen dúbida, que cree que lle fixo a vostede diferente dos demais fotógrafos de prensa da nosa comunidade? Bueno, foi sobre todo o principio, non? Ahora obviamente menos, non? O que fixo diferente é que España estaba nacendo, e Galicia estaba nacendo a autonomía, estaba nacendo a democracia, había outro concepto de facer periodismo, un concepto, bueno, pois máis novo, máis fresco, máis vivo, e xente, eu e outros fotógrafos, pois, o que fixemos en Galicia foi aplicar un pouco eses esquemas, é dicir, intentar facer un fotoxornalismo máis vivo, non? Menos, como menos oficialista, máis dinámico... Máis artístico? Máis creativo, sí, de alguma maneira, non? Artístico, creativo, pero, bueno, fundamentalmente o fotoxornalismo ten que ser comunicativo, non? O que importa é comunicar, non? Pero, bueno, hai moitas maneiras de comunicar, non? Entón, eu creo que iso foi un pouco o que marcou un estilo, non? A mí, xente me chegou a decir, cando traballaba na Voz de Galicia, me chegou a decir, eu, cando ves unha foto, xa sei que tú, digo, bueno, un pouco exagerado, non? Pero, bueno, o que vas marcando un pouco o estilo, non? Hoxe, gracias a Dios, hai moi bons fotoxornalistas en Galicia, hai vos moitos, e xa, digamos que está como moitísimo máis normalizado todo, non? Pero, claro, tírate conta que eu empecé, pois eso, no 77, 78, 80, 81, é dicir, na época de... Entre outras cousas, hai vos fotoxornalistas porque vostede creou escola. Bueno, sí, hai algún alumno meu por aí, efectivamente. Sí. Pero cal é a diferencia, don Xurxo, entre un reporteiro gráfico e o resto de fotógrafos de outros ámbitos? Porque vostedes, agora, como di, está un pouco máis descabalgado dese mundo do fotoxornalismo tan marcado pola rapidez e a velocidade no traballo, non? Bueno, a diferencia é iso. Creo que a manifestaches moi ben, é, precisamente, o fotoxornalismo, como ben días o seu propio nome, é fotografía e xornalismo do día a día do xornal, non de revistas, ou xa máis de libros ou de outro tipo de proxectos, pero non do día a día, o que prima é a rapidez, o que prima é comunicar xa, a noticia, e agora, ademais, hai instrumentos, con todo o tema digital, hai instrumentos que facilitan moitísimo a inmediatez, non? É casi televisivo, é dicir, casi non, podes estar facendo xa, ou se tecnolóxicamente se poden estar facendo fotografías, e está pasando no Mundial na Eurocopa, se poden estar facendo fotografías e inmediatamente esas transmitilas, non? É dicir que o cal, bueno, pois... Impresionante. Pero cree vostede que o tratamento informático, o Photoshop, para entendernos, desvirtuou un pouco a fotografía pura?
O famoso Photoshop. Que tanto nos cambia a todos. Que tanto nos cambia, efectivamente. Bueno, o maquillaxe este que me puxeches tamén, non? No, vamos a ver, o Photoshop é, sencillamente, un sistema de revelado, non? Antes se revelaba por procesos químicos, ahora se revela por procesos digitais. O sea, o que pasa é que a xente asocia Photoshop a manipulación, non? O sea, manipulación entendido como cambio do contenido dunha persona ou dun feito, do que tal. Entón, son dúas cosas distintas. Photoshop é un instrumento para revelar, non? As fotos hai que revelalas como se revelaban antes, pero só que digitalmente. Entón, a veces hai un abuso. O que facilita o Photoshop é esa manipulación, non? A foi máis fácil. Pero a manipulación a hubo sempre. Aí están as famosas fotografías de Stalin, que cada vez que caía en desgracia algún colega del, desaparecía da foto, non? Connosco estivo, por certo, a xornalista Pilar Urbano, que presentaba no seu libro algunhas fotografías históricas de Franco, por exemplo, no balcón da Plaza de Oriente, cun pequeno peldaño para que non se dera conta a xente da súa escasa estatura, que logo nas fotos naturalmente non saía, ou a famosa foto de Franco con Hitler en Endaya, non? Sí, que xa era Photoshop. Efectivamente, era Photoshop cando non había Photoshop, efectivamente. Hai anos que os fotoxornalistas, en calquera caso, liberáronse do yugo, se podemos dicilo así, dos xornalistas, de nós, dos reporteiros, comezaron a tomar as súas propias decisións, a ter a súa propia independencia, deixaron, polo tanto, de traballar un pouco a encargo somentes do xornalista. Como cambiaron as cousas nese sentido nos últimos 20, 30 anos? Pois efectivamente, é dicir, cada día se deu máis importancia ao fotoxornalismo en sí mismo como lenguaxe propio con respecto ao xornalismo escrito, porque cando eu cheguei ás redaccións, prácticamente un fotoxornalista casi era o chofer do xornalista, moitas veces era o que tiña o coche, ou moitas veces era tamén a persona, bueno, pues, que casi lle axudaba, non? Oye, chegaba ali un redactor, oye, que necesito un fotógrafo, casi como quen dice, necesito tomar un café con leche, ou necesito tomar un descanso, non? Entonces, eu creo que, precisamente, para ganar en calidade os periódicos, cada vez, na medida de toda esta crisis en que estamos metidos, pero na medida tal, pues cada vez lle están dando máis importancia á fotografía, para que a fotografía non sea un mero relleno nunha páxina, senón que a fotografía aporte e conte algo tamén a información e a noticia, non creo que se trata. Xunto coa infografía, que tamén tivo un desenvolvemento pasmoso nos últimos anos, non? Sí, se fixemos unha gráfica, tuvo un pico moi alto, era unha cousa un pouco exagerada, porque estaban os periódicos, non digo por ser fotógrafo, pero estaban os periódicos moi cheos de infografías, que ás veces só las entendían os expertos, porque a veces eran unhas cousas un pouco complicadas, todo mainó, como sempre, como as modas, e agora a infografía se está utilizando ben, correctamente, nos momentos adecuados, que é importante. Vostede de reflex, de digital ou de cámara mixta? Sí, eu son de reflex digital, claro. Onde eu traballaba, fomos innovadores no digital, fomos casi dos primeiros. Eu teño ido a la vanguardia a explicarles un pouco como era o tema digital no fotoxornalismo e, por suposto, estuvimos por diante do país, por decir medio, ou el mundo, non? Quer dicir que eu apostei sempre moi fondo polas tecnoloxías, sobre todo pola tecnoloxía digital, porque nos facilita moitísimo o traballo, non? Vayamos á súa exposición, a de agora, no País das Vacas, da que trouxo vostede unha mostra, temos aquí en riba da nosa mesa, no noso estudio. Estivo ata o pasado día 8 no Auditorio de Vilagarcía. Mañán abre as súas portas na Feira Internacional Semana Verde de Silleda, todo un clásico, acada xa a súa 35ª edición, e despois penso que estará en Vigo, non? Sí, a semana que ven vai a Vigo, temos que concretar o día, vai estar todo o mes hasta finais de xullo en Vigo, logo irá a Coruña, coinciden tamén coa Feira do Libro, as vacas vounas pasear tamén en Pontevedra, como non, para rematar este ano, a xira deste ano, a rematalas nada máis e nada menos que no San Froilán, que tamén é un lugar moi adecuado, onde se valora moi ben, a parte do pulpo, tamén se valora a vaca. Está tremendamente acendrada, non só en Lugo, para toda Galicia. Pero por que as vacas, don Xus? Bueno, as vacas, isto é un proxecto ahora en forma de exposición, tamén un proxecto en forma de libro, no País das Vacas, tamén con contidos similares que editou Xerais. Bueno, porque eu creo que era unha asignatura, sigue sendo unha asignatura pendente que temos en Galicia, é dicir, se fala moito daquelo do millón de vacas, que fala de Manuel Rivas na súa novela, se fala moito de Galicia, as vacas e tal, pero logo non hai realmente unha divulgación, unha difusión, é un orgullo de ser un país de vacas, non? Pensaba vostede que está infravalorado o animal? De alguma maneira, sí, e sobre todo que é un desconocido, non? Ti chegas a Holanda e a vaca, por non falar da India, que é un animal sagrado, sí, non? é sagrado. Por exemplo, dentro da Unión Europea chegas a Holanda e a Holanda é un animal local
da vaca, hai souvenirs, se conoce, hai un culto hacia a vaca, tal. Aquí parece que hai unha cousa aí, as vacas, dan leite, tal, carne, non se sabe moi ben. Pero as explotacións lácteas non atravesan, como todo o mundo sabe, precisamente o seu mellor momento en Galicia, na nosa comunidade. Esa era tamén a súa idea, reivindicar un pouco o papel dos gandeiros? Sí, non era esa exclusiva, é dicir, eu era reivindicar o papel da vaca, por suposto dos gandeiros, das persoas, de alguma maneira tamén apoiar de alguma maneira o mal que están pasando, bueno, estamos pasando mal todos, pero bueno, a verdade que o dos gandeiros efectivamente están pasando moi mal, apoiar tamén de alguma maneira os gandeiros, que isto sirva para darlle prestigio, que a xente sepa que, porque a exposición o que conta é que detrás dunha vaca hai leite, hai queixo, hai yogur, hai carne. É dicir, hai todo un sector industrial, económico importantísimo, sobre todo no rural, non? A reproducción, etc. A reproducción, ten a todo exposición 21 campos temáticos, non? Efectivamente. O vexo a vostede moi ben informado. Por suposto. Máis de 130 fotografías que veñen acompañadas de textos breves de quen? Bueno, pois de moita xente moi diversa, pois desde Rosalía Mera, da Fundación Paidella e unha das propietarias de Inditex, que está aí, entre outras cousas, porque naceu no barrio do Matadero da Coruña, hasta, bueno, xente, por suposto, como Ramón Villares, o presidente do Consello de Cultura Galega, xente como Antón Losada, xente como o historiador Lourenzo Fernández Prieto, que fixo a tese doutoral presente sobre o tema da ganadería e o agro, xente moi diversa, xente relacionada co das vacas autóctonas, que é moi interesante o tema das razas autóctonas, xente de restauración como Flavio, do restaurante Galileo, é dicir, é un abanico de pequenas opinións, de xente moi diversa, opinando sobre a vaca, sobre o significado, o que representa para eles a vaca. É dicir, é unha maneira de dicir, a sociedade galega está coa vaca. Falábamos antes da entrevista, as máis típicas, así, a nivel popular, a vaca amarela, naturalmente, esa vaca rubia galega, e a vaca que lle chaman aquí Suiza, pero que non sabemos por qué, non? Sí, chaman en Suiza, bueno, realmente, eu creo que holandesa, porque é frisona, o sea, o nombre, digamos, oficial é raza frisona, non? Negra e branca. A negra e branca, efectivamente, que é a pinta, esta que chaman en pinta tamén, chaman o holandesa, é a que dá o leite, é a gran produtora de leite, a que produce entre 40 e 45 litros diarios de leite, que son cousas serias, non? Estamos falando de cousas serias. E logo está a raza rubia, que a raza rubia tampouco non é unha raza pura galega, eso del purismo das razas sempre e tal, non? E Sana Granxa, que hubo na Coruña, que agora está en Abegondo, a granxa de estudios de ganadería, a principios do século XX hubo ali unha mezcla con unha vaca suiza, pero que non era pinta, con outra vaca suiza, e foi o que formou, digamos, a chamada raza rubia, non? Este híbrido, non? Este híbrido, non? Pero, bueno, que de alguma maneira é a que, bueno, se asocia máis, non? A xente me di, parece que tes cando ven fotos miñas das vacas frisonas, parece non é galega, digo, bueno, tampouco nos vamos poner aquí con el pedigrí, non é galega, pero é a que máis, case a que máis cabezas ten en Galicia, e a que máis de comer dá o sector, porque o sector, o do cárnico, sí, pero o sector forte é o sector leiteiro, obviamente. Pois vamos, se lle parece a súa trayectoria, refresquenos a súa memoria, como foi aí, e como fixo aquela foto de 2003 que mereceu ese premio Ortega y Gasset do xornal El País, aquela foto do Prestige? Bueno, aquilo foi un golpe periodístico, o sea, as cousas como son, é dicir, foi o mérito que tuve foi adiantarme ao resto a lugar, a conseguir a única avioneta que había disponible, porque date conta que levoume unha hora ir e outra volver, é dicir, o que significa que como se fose hasta Madrid, en avioneta, e volver Madrid, máis ou menos, que é o que che leva unha hora, non? É dicir, para que nos dé unha idea de onde se afundeu o Prestige, bastante lonxe. Bastante lonxe, non? Entón, bueno, o que realmente o mérito foi que me adiantei, bueno, iso creo que forma parte tamén do xornalismo, non? Eses reflexos me adiantei, conseguín eso, fun con cámara de Telecinco, por certo, gravamos eso, e viñemos, e foi, sinceramente, profesionalmente, foi un dos momentos máis felices da miña vida, porque fun consciente que tiña un scoop, porque xa cando viñamos de volta, xa no teléfono móvil estaba recibindo chamadas de distintas agencias de todo o mundo, e pero tes esa fotografía e tal, sí, pero non é do medio e tal. E vostede sabía que a fotografía era boa na súa calidade, era impactante e espectacular, como resultou ser? Bueno, eu sabía que a fotografía... Bueno, tuve que facer a través do ventanuco, que era un ventanuco máis complicado porque era así como un ollo de pez, non? O sea, que a foto, unha cosa que vemos ahora, que aí sí que tuvemos que utilizar moito Photoshop, non para manipular no bo sentido, non? Para que quedara ben, porque hubo que facer a través dunha ventanilla, imagínate o que era aquela, non?
Despois foto que foi portada de libros, apareceu en cartéis, en todas un dos partes. grandes símbolos daquela desgracia. Que era o petroleiro afundindo. O petróleo, precisamente, era o Prestige no momento que se estaba afundindo a proa, ¿no? Entón, bueno, era... Que logo conseguiron máis fotos, porque tamén había un barco da Armada que tamén estaba facendo fotos, e logo já pasaron a Agencia F, non? A Armada. Para esa foto, en xeral, por exemplo, vostede participou tamén na mostra polos 30 anos do Parlamento de Galicia, entre outros fotógrafos, colaborou vostede nesa mostra. Para esa foto, por exemplo, ou para a foto de Beiras co zapato no escano estilo Khrushchev, ou para a foto do esvaecemento do expresidente Manuel Fraga, hai que ter sorte de estar no momento e no lugar adecuado? Hai que estar aí, porque de feito non fixen nin a foto de Fraga, nin a foto de Beiras, porque non estaba ali. O sea, hai que estar ali, e hai que estar ali porque o problema da fotografía é que ou estás ou non estás. Por iso, moitas veces dicen os fotógrafos, estades obsesionados ca puntualidade. Claro, é que nós non podemos reenganchar, non podemos volver a chamar, nadie non lo pode contar. Ou estás e faz a foto, ou non estás e non faz a foto. Entón, require... O do fotoxornalismo require, aparte de calidade fotográfica, conocementos técnicos de fotografía, tamén require habilidades e conocementos xornalísticos, non? Saber a noticia para poder adiantarse a noticia, non? Para poder retratala, claro. Que, claro, supoño que moitas veces farían vostedes un traballo semellante dos investigadores privados, prácticamente agardando moito tempo, por exemplo, a que saíse Baltar da residencia do presidente Fraga en Montepío ou cousas polo estilo, non? Sí, a verdad que, efectivamente, sí. É dicir, iso é das partes máis ingratas, non? Esas largas esperas, esas historias aí e tal. Sí, pero logo hai partes. Mira, falando precisamente de Fraga, eu, cando fui atentado terrorista contra o chalé de Fraga, eu fui o primeiro fotógrafo en chegar. Fui o primeiro en chegar, que foi o mismo día que... Falaba vostede da puntualidade, chegou antes que ninguén. Non, por unha cousa moi sencilla, porque aos 6 da mañá se estaba escoitando a radio. Entonces a radio deu a noticia, non estaba ali, pero a través dos servicios de Guardia Civil. Entonces eu inmediatamente collí un coche e me fui para Perves. E cando viña de volta ao mediodía, e que iso foi unha jornada histórica, permíteme que a conte, porque... E cando viña de volta ao mediodía, pasou outra dos feitos tamén máis desgraciados aquel día, que foi o atentado contra Claudio San Martín, non? Entón eu viña de volta, estaba entrando na Coruña, na Plaza de Ourense, e vin un coche parado diante da casa de Claudio, digo, un coche de policía, aquí, que raro, ás 3 da tarde, 3 e pico, que raro, aquí un coche de policía e tal. E isto, que é aí onde está o toque xornalístico, non? Entón, parei, fun a preguntar, e me dixeron, non pasa nada. E claro, se a policía che dice, se está a policía ali, e che dice que non pasa nada, algo está pasando. Algo está pasando. Entón, bueno... Fixo vostede doblete. Fixen doblete. Quedaron impresionados. O director do periódico do feito me comentaba, dice, oye, pero ti non tenes nada que ver con isto. No. Porque lle digo a noticia, lo chamei e dixen, oye, Juan Ramón Díaz, maestro de xornalistas, dixen, oye, que estou aquí no tema de Claudio e aquí algo pasou porque non me queren decir nada, hai mucho movimiento, policía, tal e cual, e algo está pasando aquí. Que lle queda a vostede por facer en fotografía? Porque ademais do que contamos é moitísimas outras cousas, moitísimas, pero de verdade, vostede tamén fixo, por exemplo, recentemente, en 2011-2012, o seguimento dos concertos da Orquesta Sinfónica de Galicia, é dicir, política, economía, cociña tamén, moi importante a súa participación nese ámbito, música, que lle queda por facer? Iba a decir el pino, non sei se o pino, pero... No, porque mira, arquitectura, algo de moda, poquinha, pero bueno, algo... O sea, digamos, eu toquei todas as teclas, unhas máis afinadas, outras menos afinadas, lógicamente, se non sería Dios, non? Pero, sí, prácticamente todas as teclas, sí. Non sei, o que me queda... Bueno, foto submarina nunca fixo. Non fixo? No, porque isto de mergullar, a verdade que... Non lle presta. Montar en avión sí, pero mergullar... no, avión, bueno, foto aérea, o Camiño de Santiago desde o aire... etc. Sí, eso sí. No, eso me encanta, eso me encanta a foto aérea. E agora hai, bueno, xa leva 8 edicións, un concurso de fotografía que leva o seu nome, xa vai para a 9ª, penso, non? Edición. Sí, estamos ahora exhibindo a 8ª, o concurso de fotografía Xosoloto, que fan os antigos alumnos
Instituto de Morelos, e a verdade que é moi interesante porque aí sí que se crea canteira, non? Eso lle dicir que pretenden vostedes, supoño, que fomentar o gusto pola fotografía, non? Crear canteira entre a xente nova, entre a xente dos institutos, dos colexios, e a verdade que cada vez hai máis participación. No último contorno temos máis de 200 rapaces, máis de 500 fotos, e con un nivelazo que... De todos os puntos de Galicia, ademais. Sí, eso de ámbito galego, sí. Que supuxo, en xeral, para vostede o seu paso pola Voz de Galicia? Bueno, supuxo unha experiencia profesional impresionante, cheguei unha das cotas máis altas que pode chegar un fotógrafo, un xornalista en xeral, porque cheguei a redactor jefe de fotografía, pude chegar algo máis, pero bueno, eso en outro sitio direi, pero a verdade foi unha satisfacción profesional fonda, aprendi moito oficio, moito, obviamente, non son moitos anos, prácticamente cheguei, xa sabía, pero bueno, obviamente, me rodei moito, e, bueno, foi moi positivo para min. Pero despois é complicado ás veces nun medio tan grande, pero o tempo unha empresa familiar sobrevivir tanto tempo, non? Sí, é a verdade que como vía que todos os meus colegas que me iban rodeando, iban pouco a pouco, sus cabezas iban rodando, dixen, bueno, eu que conste que se estaba preparado para que a miña cabeza tamén rodara, e chegou, claro, porque, bueno, moi complicado. Pero foi no seu momento unha liberación para vostede, en certo modo? No, home, unha liberación... Para poder dedicarse a outras cousas que tiña pendentes, ou... No, home, liberación non foi, non, porque non foi nada agradable, non, non vamos a entrar así en detalles, pero esas cousas non son agradables para nadie, obviamente, non? Pero bueno, o que sí me serviu, pois, un pouco para marcar unha línea e dicir, bueno, hasta aquí fixen un traballo destas características. Además, mira, vos vou a contar unha cousa aquí en Popular Televisión. Cando se estableceu aquí o país facendo a edición para Galicia, que ainda sigue, me ofreceron ser o fotógrafo do país, o sea, o fotógrafo, digamos, de plantilla, non? O sea, había solamente unha plaza para toda Galicia, e me ofreceron, estaban todos os mentideros, non? Suso Lobato no país e tal e cual. Lle din voltas, o pensei, aparte, que a esa edad e tal, que che ofreceran un posto de traballo, e no país, era importante, sí. Era importante. Pero, como, cando pasou o que pasou na Voz de Galicia, xa me marquei a radio e dicir, mira, xa vamos a deixar este tipo de fotoxornalismo, vou deixar e vou a facer outro tipo de cousas, non? E apostei, non sei se me equivoquei, por ahora, eu creo que non, pero bueno, apostei por abrir máis o territorio, e, como falábamos antes, de tocar máis teclas, non? Entón, bueno, facer máis estilo de fotografía, non? Pero vostede, xa é última, de verdade. Non, eu non teño prisa. Ata que, por certo, eu tamén estive nesa casa durante 7 anos e coñeceba ben, pero ata que idade cree vostede que un fotoxornalista pode ou debe traballar para un medio de comunicación? Digo porque físicamente o fotógrafo ten que subirse nunha avioneta, correr, saltar ou mesmo colgarse dun muro, estas cousas. Eu, sinceramente, non lle pondría límite de idade, é dicir, home, normalmente se dedica a xente máis nova, porque a xente logo se cansa e prefire estar nas redaccións. Eu, todo o contrario, a min, e ti o sabes, a min xente na redacción me dicía, pero se ti eres redactor jefe, pero se ti tens que estar na mesa, pero por que queres? Non, é que eu prefiro estar fora. É dicir, a min, o que me pide o corpo, porque me gusta este oficio, é a rúa. É a rúa, é dicir, de onde está aí el periodismo vivo, non? Para mí, non? Entón, eu non falaría tanto de idade, sino de estado físico, obviamente, como todo na vida, non? É dicir, bueno, tampouco hai que facer tantas peripecias, é dicir, pero bueno, depende, efectivamente, manifestacións e demais. Sí, pero bueno, eso é unha cousa, casi unha profesión, unha manifestación, non ten moita complicación, non? Como se ve Xurxo Lobato no futuro? No Caribe, descansando, pescando, non sei. Non, mira, eu, sinceramente, non me vexo jubilado, eu, porque hai xente que está deixando que chegue unha edad, bueno, agora non se sabe que edad, pero bueno, que chegue a esa edad. Sí, ainda non se sabe. A ver que edad, que chegue a esa edad para jubilarse. Eu non me vexo jubilado, desde logo mentres que o corpo aguante, teña ganas e tal, eu me vexo traballando porque me gusta moito, porque eu teño a suerte de que a miña afición e a miña devoción coincide co meu medio de vida, entonces, pois son feliz así. Pois feliz o deixamos, Xurxo Lobato, gracias por estar connosco, moitísima sorte con esta exposición, o País das Vacas, repetimos desde mañá, no recinto feiral de Silleda, na Feira Internacional Semana Verde de Silleda, que teña moito éxito con toda a mostra que lembramos tamén itinerante. Gracias por estar connosco, boas noites. Gracias a vos.
E vostedes xa saben que teñen unha cita connosco aquí en Popular Televisión Galicia, de luns a xoves, 9 Acción, a iso das 9:30, que pasen unha feliz xornada, o que queda dela.